Estar al día. ¿Quieres estar al día? ¿Quieres estar al día de lo que pasa cerca de ti? Líder. O que pasa preto de ti, que pasa na nosa zona área de influencia, que é Santiago de Compostela, hoxe mollada, supoño que gran parte da nosa amplas comarcas onde chega o noso sinal, pois tamén moitísima precaución, sobre todo, principalmente na estrada, vale? Supoño que en coche viría o alcalde do Concello de Ames, non sei se te atoparía moito atasco para entrar na capital. Blas García, alcalde de Ames, benvido a este estudio. Bo día, teño que decir que sempre que chove, sempre se monta o San Quintín aquí en Compostela. Non entramos ben, había un accidente na G56, había aí desviámonos por Laraño, xusto na saída xa en Santiago. Bueno, pois un accidente, esperemos que non sexa nada grave. Alcalde de Ames, últimamente está moi de moda vostede por un macroproxecto. Vou incluir o de macro, porque me parece que 4,4 millóns de euros é un macroproxecto e que intenta mudar pois unha parte importante do municipio, do Concello de Ames. Algo que daqueles lodos, estes polvos, non? Unha arteria principal, dividir en dous o Milladoiro. Inténtase revertir todo isto, proxecto de humanización do Milladoiro. Alcalde, comenzaron xa as obras. Sí, bueno, as obras hasta que están as máquinas, a preparación. Hasta que están as máquinas, parece que non se considera que as obras empezaron. Sí. As obras comenzaron xa fai algún mes, bueno, cos traballos previos de topografía, e ahora estes días o que fixeron foi cortar xa un dos carrís onde se vai a actuar e están sinalizando. Agora mesmo estaba ademais falando co concelleiro de obras para saber como había sido a incidencia, porque hoxe é o primeiro día de choiva e, bueno, me comentaba que non houbo problema. Non houbo ningún problema, que estaban colocando os cartéis amarelos, que lle faltan agora os dos desvíos e lle faltan os blancos. E hasta que este todo sinalizado, pois que non queren comezar a obra físicamente a maquinaria, nas beiras rúas. Sí. Como afecta ahora mesmo? Que se cortou un carril? Un carril. Está cortado o carril de baixada dirección Padrón Santiago, dirección cara Santiago, pois desde a rúa anterior que hai hasta casi a rotonda, hasta o término municipal de Santiago, onde se vai a iniciar a actuación que vai a ser no carril máis próximo a beira rúa. Hai pros, supoño que contras, en casi todo. Algúns intenta poñer contras. Houve unha manifestación da que falaremos, hai outra convocada. Imos falar co pros. Por que se fai este proxecto de humanización? Que se busca, que se pretende? Mire, este proxecto ou a reclamación da humanización de Milladoiro non nace fai 2 anos, 4 anos. Eu lembraba outro día, ademais, eu cando entrei de concelleiro no 2014, que entrei de concelleiro na oposición, a primeira moción, a primeira intervención que tiven nese pleno foi dunha moción que presentara un grupo que había sido do PP, Pacto por Ames se chamaba, que había sido do PP e, bueno, se fixera o goberno e quedara o goberno en minoría, e foi porque ese grupo presentaba unha moción porque consideraba que a Nacional 550 cortaba Milladoiro en 2 partes. Entonces pedía unha solución, unha humanización. E eu falolle xa do 2014. Hai 10 anos. Daí, bueno, pois veu moito traballo, veu un primeiro paso que fixo este goberno cando José Miñones era alcalde, que foi conseguir quitar o tráfico pesado de hasta 30 toneladas desa estrada, que ao principio se dicía, pouco vai a afectar, son 100 vehículos ao día, 100 camións. Bueno, ao ano eran moitos máis, non? E sobre todo quen máis o agradeceu sempre foron os veciños que viven xusto nesa rúa. Vibracións e demais, non? As vibracións, parar nos semáforos, costa en costa, cando en dirección Padrón, e se seguiu traballando xa nun proxecto de humanización, que o proxecto que se aprobou, que aprobou o Ministerio, basicamente é o mesmo proxecto que nós, o anteproxecto que nós lle mandamos, porque nós elaboramos antes o goberno daquel entonces, donde estaba o BNG, donde estaba Podemos, donde estábamos nós, e donde estaba tamén a concelleira hoxendía de Espazo Común, é o mesmo proxecto, o anteproxecto que se lle mandou ao Ministerio a Fomento e que o Ministerio despois asumeu como seu e con pequenas variacións foi o que presentou e que se aprobou. Sí. E daquela está aquí, cunha plataforma veciñal onde xa houve unha manifestación naquel momento tamén de cerca de 500 persoas cortando un dos carriles pedindo a humanización de Rosalía de Castro e daquela se chegou aquí.
En que consta esta obra? Quizáis falamos de humanización, quizáis vemos algún grafismo que tamén temos os medios, pero que va a ocurrir na Rosalía de Castro? Bueno, básicamente e fundamentalmente o que vai ocurrir é que se vai a eliminar de 2 carriles en cada un dos sentidos a un único carril e se van a ampliar as beirarrúas. Ademais de poñer máis arbolado, se vai a cambiar todos os servizos, eso que non se ve, o que vai subterráneo, ademais Milladoiro esa zona é unha zona moi antigua, donde moita da tubería xa non asume as necesidades do servicio que hai, da demanda que hai aí, co cal se vai a cambiar toda esa tubaxe, se vai a meter iluminación nova e se vai a poñer un carril bici. Carril bici que inicialmente vai a ir por un dos laterais, o lateral dereito de subida hacia Padrón, pero nós tamén é certo que estamos, bueno, coa intención de liberar un pouco ese carril dereito e por temas de seguridade e fomento tamén o entende así, o que estamos traballando é que nese carril se faga unha pequena modificación e ese carril, en vez de ir polo marxen dereito, vaya polo centro, pola mediana, polo medio da mediana, co cal así temos máis seguridade para aquelas persoas que queiran ir en bicicleta ou noutro vehículo eléctrico dese estilo, pero tamén o que facilitamos con esa mediana e con ese carril bici polo medio é tamén en caso de urxencia, en caso de necesidade que un vehículo podamos desviar en algún momento puntual o tráfico por aí por se hai algunha urxencia, algún problema, non? E fundamentalmente consiste niso. Consiste nunha mellora para o Milladoiro, nunha mellora de saúde para miles de persoas que viven no entorno da Rosalía de Castro. Quen coñece a Rosalía de Castro sabe que é unha rúa, unha avenida chea de edificios donde viven pois máis de 3.000 persoas que realmente son as que están a sufrir e a padecer todo o problema que hai nesa zona, nesa estrada. E, ademais, hai unha cousa, temos que empezar a cambiar esa idea de que as estradas e as rúas son para os vehículos. As estradas e as rúas son das persoas, sobre todo as rúas son das persoas. Eu non podo entender como haxa xente que se queixa porque se fan as beirarrúas máis anchas, máis amplas, máis grandes. É algo que non ten explicación. E non nesta obra, sino noutra obra que estamos facendo en Bertamiráns agora mesmo, na Rúa Agrelo, houve outro día unha señora que se veu a queixar porque agora facíamos unha beirarrúa moito máis grande. Unha beirarrúa que pasa de uns escasos 60 centímetros a 4 metros. Supoño que esas queixas poden vir, alcalde, porque cando se fan as beirarrúas máis grandes, quítase zonas de aparcamento. Todos somos, ás veces, conductores, ás veces peóns. E a veces nos custa poñernos, cando somos conductores, na pel do peón e viceversa. Antes de falar de algún contra, sei que o hai, algúns veciños sí que ven contras, falaba de 3.000 veciños que lle afecta principalmente, que conviven na Rosalía de Castro. Cantos coches pasan por aí a derer? Que cifras temos? Que volumen? Porque depois, claro, o acortar os carrís, supoño que afectará a entrada e saída. Empezamos a falar dos contras que pode haber e das posibles solucións que supoño un proxecto desta envergadura ten que poñer a disposición de todos, non? A ver, o que temos que ter claro en primeiro lugar que son unha estrada do Ministerio, non é unha estrada municipal. Quen fai a actuación nesa estrada é o Ministerio. Lóxicamente, a instancias do Concello, como lle dixen naquele momento, todos estivemos de acordo en que había que humanizar. A titularidade é estatal. É estatal. Todos estábamos de acordo, polo menos os que estábamos no goberno naquele momento, de que era necesario. E todos coñecíamos ese proxecto e o avalamos, incluso, cando foi a presentación, incluso todos os 3 concelleiros do BNG e a concelleira hoxe en día en Espazo Común daquela no Partido Socialista, posamos na foto dos planos moi alegres, non? Que pros pode ter coa circulación? É certo, agora mesmo pasan máis de 30.000 vehículos por aí ao día, tanto de subida como de baixada. 30.000 ao día. 30.000 ao día, que sufren, lembremos, que sufren o paso deses 30.000 vehículos, que o sufren son as persoas que viven no entorno da Rosalía de Castro, maioritariamente. Existe unha circunvalación. Nos guste ou non, existe unha circunvalación. Si nós conseguimos quitar 20.000 vehículos ou todos os vehículos que veñen dirección Padrón a Santiago ou Santiago dirección Padrón que non son do Milladoiro, que se calcula que pode ser algo máis de 20.000 vehículos, estamos facendo un gran cambio no Milladoiro xa, non?
E se os 10.000 vehículos que quedan, que son xente do Milladoiro ou do entorno do Milladoiro, por exemplo, da parte máis próxima de Teo, do Concello de Teo, que limita con nós, hai outra serie de viais que se poden tomar. Eu, por exemplo, unha da razón dos contras ou das protestas que se dan é que non hai alternativas ao tráfico. E que vai afectar o rural compostelán, porque tamén hai que desviarse. Eso tamén se dixo. Eu teño as miñas dúbidas sobre eso. O rural compostelán agora mesmo... Había dix do PP, precisamente, na manifestación do outro día. Xa hai moitos vehículos de Ames, de Ortoño e Bugallido, que cando veñen a Santiago, veñen por Laraño. Xa agora mesmo. Eu dudo que un vehículo de Padrón, que ven de Padrón, ou dirección Padrón Santiago, que se desvía por Laraño. Unha porque non creo que coñeza moi ben esa alternativa. E outra porque nos datos que temos e sobre todo, é moi fácil, é poñer o Google Maps cando ves e daches alternativas. Outro día había nun medio de comunicación que son 3,8. 3,8. E digo, e que circunvalación non ten máis kilómetros ca natural que hai? Falamos de desviar o tráfico ou de liberalizar a peaxe da AP9. Se veñen pola AP9, acaso é que non hai máis kilómetros que vindo por aí? Ás veces son, bueno, queixas e excusas que tamén é difícil entender, non? Eu teño claro que se conseguimos sacar eses vehículos por ese desvío natural que hai, xa feito, xa é un gran éxito. Xa é un gran éxito para os veciños e as veciñas de Milladoiro, todos. E teño claro e o convencemento pleno de que ao ano de que acaben as obras, ninguén se vai acordar de todo este follón. E todo o mundo vai a estar contento co que se vai a facer. É máis. Fai unha predicción, non? É máis. O ano todos contentos. Os que agora protestan, sobre todo os políticos, os partidos políticos que agora protestan, van a ser os primeiros en ir a sacarse a foto despois ali. Porque xa pasou. Nós se fixemos unhas obras tamén de humanización en Bertamiráns, as cales duraron máis dun ano, as cales coincidiron con período electoral, ademais, de municipais, e aquelas persoas que daquela protestaban, hoxe o que nos piden é que sigamos humanizando. E aqueles partidos políticos que se aproveitaron dese momento criticando esas obras, hoxe son os que se sacan as fotos O sea, ve moito de política nestas protestas, nestas queixas, máis que da vecindade que está molesta. A min gustaríame diferente. Eu respeto todas as queixas, lóxicamente, e ademais unha persoa que me gusta ler o que hai, leo moito as redes, estou nas redes, me gusta ler, me gusta informarme, e, bueno, fago uns filtros, lóxicamente. Fago filtros de persoas que teñen os seus motivos e que incluso hai queixas ou propostas que son constructivas e que podes entender e compartir. Por exemplo, liberalización da peaxe da AP9, non? Que se vai levar a pleno. Que vamos a levar a pleno. Algúns din... E tamén Padrón, por certo. Sí, e, bueno, que ademais o alcalde de Padrón falamos estes días para presentala conxuntamente. E, bueno, é algo que sí está aí e que sí coincido. Eu creo que debería de estar liberalizada de peaxe toda a AP9, non ese tramo solo, non? Pero, bueno, nós neste caso pedimos o tramo que nos interesa. Durante as obras, alcalde? Bueno, eu creo que se fan, xa deberían de estar permanentes, non? Porque, ademais, o problema é iso. Se buscamos alternativas, pois esta é unha alternativa tamén moi viable. Entonces, e despois hai un grupo de xente, un grupo de persoas que protestan sempre, que ademais son os que empezaron a organizar isto, que me parece ben, o sea, cada un co seu tempo libre pode facer o que queira. Pero, bueno, non é, os mesmos que organizan as manifestación defendendo os animais e que non temos a lei que non cumplimos a lei de protección animal, os mesmos que organizan eso son os mesmos que organizan a manifestación. Por certo, agora xa ninguén en Ames lle interesan como están os cans e os gatos. Xa debemos de cumplir perfectamente a lei de protección animal porque ninguén fala desa lei. E despois están os partidos políticos que, bueno, eu entendo o PP, a verdade, e o respeto, porque o PP, desde o primer momento, ainda que se sumeu sempre a esta plataforma e a estas manifestacións pedindo a humanización, eles sempre defenderon a creación dun túnel, o cal se desbotou desde o principio polos técnicos de Fomento, unha pola longitude, e outra, bueno, pola dificultade técnica... Soterrado, digamos, a Rosalía de Castro. Sí, toda a Rosalía de Castro. Estamos falando de 1,8 km e aparte, bueno, a dificultade de edificios antigos, de perforar por aí e tal. A parte do custo tamén e do mantemento posterior. Descartouse. Pero é certo que o Partido Popular sempre mantivo máis ou menos a mesma postura. Pero non é moi entendible que os nosos socios de goberno no mandato pasado que apoiaron, aplaudiron e, como dicen, se quitaron a foto
diante do proxecto e non puxeron ningún obstáculo, agora de repente si ven problemas. Bueno, piden para apoiar este proxecto que a AP9 sexa gratuita de Padrón a Santiago de Compostela. Unha nota de prensa do outro día. Presentaron unha moción conxunta, PP, BNG e Espazo Común, pedindo que se paralicen as obras. Co cal non... presentaron? Sí, e se vai a debatir neste pleno tamén. Co cal moi a favor, entonces non están, porque se piden que se paralicen as obras, cando eles ademais presumiron e dicían que esta obra casi era éxito deles porque habían ido nunha viaxe a Madrid no seu momento a reunirse con Néstor Rego, pois bueno, sí. E a concelleira do Espazo Común, pois igual, tamén formou parte do goberno, se estuvo sempre en todo momento, conocía o proxecto, se quitou a foto co proxecto, pero agora cambiamos. Entonces, eu digo sempre, eu que non vou a facer é política de Facebook, nin política de redes sociais. Eu creo que temos que ser máis serios e máis responsables e atender as reclamacións que se presenten, todos os problemas que haxe, intentar solucionalos, pero o que non podemos dicir é que se vai a xerar un gran atasco, xa estes días iba a xerar, con carril cortado, e o que vemos é que os vehículos circulan con normalidade. Porque hai xente que entendeu que non pode atravesar Milladoiro, entonces para seguir, pois vai por onde se dixo, non? Que vaya polas vías alternativas. Entonces eu creo que temos que ser un pouco máis serios. Temos que facer ou política para as persoas de verdad, con criterios e creendo no que facemos, ou facer política das redes sociais. Eu non vou a facer política das redes sociais, nin o meu goberno vai a facer política das redes sociais, porque nós tamén nos acordamos deses demais 3.000 veciños que viven no Milladoiro, como lle dicía, e que sufren diariamente a contaminación acústica e a contaminación ambiental. Porque tamén están, e tamén escriben, pero esos non lle interesa lelos a nadie. E cada un que escribe, porque eu tamén leo que escriben eles, parece salen 6 a atacalos, como a palabra que din eles, que son os que sufren realmente, non ten valor, pero si ten valor o que pode escribir unha persoa que vive en Brión ou que vive en Santiago e que non coñece o que pasa no Milladoiro. Xa por concluir o tema da humanización, penso que ben explicado, se alguén, o noso WhatsApp está a dispor de aqueles que nos escoitan, por se hai algunha pregunta que se nos escapa. Comenzaron xa as preobras, sinalización, cortes e demais, antes de que entre a maquinaria. De que tempo estamos a falar? Da duración da inauguración, xa poñéndonos no punto final, alcalde. Bueno, falar de obras e de tempo de obras pode ser complicado. Non me dá chegada a inauguración. Non dá chegada. Pero estamos falando de anos, non, alcalde? O proxecto, si era ano e medio. Ano e medio. O proxecto estaba contemplado para un plazo de execución de ano e medio. Esta legislatura... Bueno, espero que acaben antes. Antes, pero sí ou sí, dentro desta legislatura será unha realidade o Milladoiro humanizado. Eu podo lle dicir que ao remate deste mandato, os veciños e as veciñas de Milladoiro, todos e todas, se van a sentir orgullosos do Milladoiro no que van a vivir. Porque vai a ser un Milladoiro máis sostible, máis vivible e con moito máis servicios. Porque non nos podemos centrar única e exclusivamente na humanización. Estamos traballando agora mesmo para crear un complexo deportivo que vale máis de 8 millóns de euros e que é a gran demanda histórica do Milladoiro, de poder contar cunha piscina, pero vai a ser un complexo deportivo cunha piscina de competición oficial e un complexo dispois para facer gimnasia e outras actividades que vai a ser moderno e actual. Pero ademais estamos falando do centro multifuncional que estamos finalizando o proxecto, ese centro que quedou aí parado polos problemas que tuvemos e que vamos a licitar as obras para rematalo durante este ano e que vai a ser ademais o gran centro da formación para aquelas persoas que teñen dificultades para acceder ao emprego. Pero, ademais, estamos traballando na creación dunha gran zona verde no entorno da AP9, nese monte que hai aí, onde está facendo a senda agora a Xunta, que comunica Milladoiro con Santiago, onde vamos a expropiar e facer aí un parque verde, unha zona verde ampla, que acabe comunicándose, gracias á humanización, que acabe comunicándose ca zona de arriba. Pero, ademais, despois da visita e da xuntanza co presidente da Xunta, vamos a contar como mínimo con máis de 100 vivendas de protección oficial que vai a facer o IGOS e a Xunta de Galicia, porque vamos a firmar un protocolo próximamente. Por iso lle digo que a maioría da xente de Milladoiro, que hoxe en día, e que son obxectivos, porque despois, claro, hai os que son dun partido, son doutro, ou lle cae o maleu, pola razón que sea, pero a maioría da xente de Milladoiro que vive no Milladoiro, que sinte Milladoiro, vai acabar orgullosa
do traballo que fixo este goberno, porque este goberno vai a ser o goberno que máis implique, que máis invista no Milladoiro, e vai a dicir de toda a historia, tampouco nos vamos a pasar, pero vai a ser un goberno que nós, paso que pase despois nas eleccións, vamos a sentirnos orgullosos do noso traballo, e iso é o máis importante. E ademais, vou a dicir unha cousa. Isto queda grabado, alcalde, sí, o sea sí. que vemos de maravilla. Por eso digo, eu, ademais, durmo tranquilo polas noites, porque sei que fago o que fago ca mellor das intencións e pensando únicamente nos veciños e nas veciñas de Ames. Outros e outras non sei se serán capaces de dicir o mismo, non sei se serán capaces de dicir que dormen tranquilo polas noites. Pois así de claro, Blas García. Oxe, por certo, mencionou esa reunión que tivo esta semana, onte, ou antonte, o pasado luns, co presidente dos galegos e das galegas, con Alfonso Rueda, unha reunión onde se falou desas 100 vivendas e de outros moitos asuntos, a depuradora, o mercado municipal, por lo menos a colaboración, mellorar e traballar por ampliar as zonas industriais. Que sacou desa reunión? Parece que houve boa sintonía, non, entre os dous. Eu teño que decir, e digo sempre, e non me costa dicilo, que aínda que non coincidamos moitas veces na nosa ideoloxía, bueno, na nosa ideoloxía non coincidimos nunca, porque ela é do Partido Popular ou do Partido Socialista, pero teño que dicir que teño moi boa relación co presidente da Xunta, que o coñezo desde fai moito tempo, porque coincidimos cando ele era vicepresidente e levaba temas de emerxencias, por exemplo, coincidimos, eu levaba os temas de emerxencias na Diputación, temos coincidido, temos falado moitas veces, e, bueno, temos boa sintonía e boa relación. E, aparte, teño que decir, eu, bueno, nestes casi 4 anos, 3 anos e pico que levo como alcalde, teño que dicir que tiven a sorte xa de falar con 2 presidentes da Xunta de Galicia, o sea que o Concello de Ames o recibeu 2 veces 2 presidentes da Xunta, primeiro con Feijóo, despois con Alfonso Rueda, e teño que dicir que é totalmente distinto reunirse con un ou con outro. O coñecemento da política local, a empatía que ten o presidente Rueda con certos problemas que lle trasladei, pois quedou clara nesa reunión, e quedou clara, por exemplo, no tema da vivenda, que lle dicía antes. Nós é un tema que levamos traballando xa fai uns meses, que nós lle mandamos unhas parcelas ao IGUS, tivemos xa varias reunións no IGUS, pero o interés que amosou o presidente da Xunta nesa reunión por sacar adiante este convenio donde podamos desenvolver 4 parcelas, co cal suman eso, en torno a 120, 130 vivendas, pois é digno de ter en conta e de destacar, igual que, bueno, un problema que temos histórico tamén xa en Bertamiráns, que é a ampliación da depuradora, que eu reiteradamente levo solicitando o proxecto, non pido a ampliación, pido o proxecto para saber canto custa para poder ampliar. Ninguén até o de agora, dos que me reunín na Xunta, pois tomou en consideración esta proposta, e o presidente Rueda si a tomou, é certo, co anterior presidente Feijóo, cando estuven con el, me dixo que iban a mirar e tal. Pero non miraron. Bueno, marchou a pouco tempo tamén, foi cando se foi para Madrid, non? Pero teño que dicir que o presidente Rueda este luns, pois xa comprometeu 1 millón de euros para facer ese proxecto. Despois, conxuntamente, tamén quedamos, unha vez que deu o resultado, estimamos que vai a ser en torno a 20 millóns de euros, se fala esa ampliación coa tubaxe nova, veremos conxuntamente a Xunta e o Concello de involucrar o Estado nesta ampliación, declarando a de interés unha obra de interés xeral. Pero, bueno, como lle decía, unha reunión proveitosa. E tamén quero dicir, e quero facer constar, precisamente casualidades da vida, o presidente, ademais, así mo fixo saber, que mentres se manifestaban no Milladoiro, pedindo que non se faga un investimento de 4,4 millóns de euros, o alcalde de Ames, e non vou falar en terceira persona, o sea, eu estaba reunido co presidente da Xunta conseguindo un investimento directo de 2 millóns de euros, máis un investimento en vivendas e outros que van a ser bastante máis cuantiosos e importantes para o Concello de Ames. Esa é a diferencia da política. Mentras uns andaban co megáfono e ca pancarta, pedindo a miña división e gritando menos cemento e máis apartamentos, eu estaba negociando eses apartamentos para que se construían máis de 120 vivendas de protección oficial no Milladoiro. Ven con zascas, alcalde, un pouco. Non, veño ca realidade, que sí, o sea,
seguramente se o presidente da Xunta fose do meu partido, algúns dirían tiñan todo preparado. Como había a manifestación, xa chamaron para que se reunise con ele. Sí, por a foto e demais. Ou igual tamén, se o presidente Rueda supese que a esa hora había unha manifestación, igual tampouco. tampouco me daba cita para o martes e non polo. Bueno, pero explicou moi ben. Bueno, fala desa depuradora tan necesaria de vivenda, necesaria non, o seguinte. Tamén a colaboración coa creación dun mercado municipal, en Bertamiráns. En Bertamiráns, sí, nós temos un dos grandes proxectos deste mandato, é unha creación... Xa falou dela aquí, sí, en algunha ocasión. Un mercado municipal no centro de Bertamiráns, ademais aproveitamos unha casa histórica que hai ali, a cal non derruímos, si a derruímos por dentro, pero queda toda a estrutura e iso vai a ser o eixo central dese mercado municipal, donde aí vai a haber unha zona de restauración e de oficinas, pero basicamente de restauración, e despois ampliamos para os laterais, nun dos lados facemos o mercado, a plaza de abastos con 12 postos, e para a parte de arriba unha zona cuberta donde vamos a poñer venta de produtos de proximidade, kilómetro cero. É moi rural, pero moi urbanita. É que proxecto así, non? A mes é urbanita, pero é tamén moi rural. E eu dicía outro día que eu ademais son da aldea, que os que somos da aldea ao final nos gusta seguir defendendo a aldea e seguir defendendo o rural. Outro dos temas, xa para concluir e para que siga coa xenda o alcalde de Ames, tamén a importancia de xerar emprego, un comercio que está moi vivo, así o vemos, pero tamén as zonas industriais. Tamén se falou de impulsar, de crear, de dotar, de que chegue industria a un concello tan pegado ao aeroporto, tan pegado á capital galega, non? Sí, agora mesmo, bueno, xa tivemos unha xuntanza no seu momento coa anterior vicepresidenta, con Ángelos Vázquez, porque un dos proxectos que temos e que queremos desenvolver este mandato tamén no entorno de Bertamiráns é a creación dun polígono empresarial. Polígono empresarial, ademais, que lle trasladaba ao presidente que agora mesmo, se o tuvéssemos feito, se estivese agora xa teríamos vendidos 100.000 metros cuadrados. Xa hai demanda, xa hai empresas que queren estar. Xa hai varias empresas que unha vez que anunciamos e que enseñamos o proxecto, xa se puxeron en contacto co Concello para solicitar espacio aí. E agora mesmo que vamos a facer nas vindeiras semanas é abrir, bueno, unha especie de archivo para que aquelas empresas, sobre todo locais, que necesiten espacio, o soliciten aí para nós saber tamén e poder falar coa Consellería, coa conselleira, que é o que nos remiteu ao presidente ao final, pechar este tema con ela, polo que queremos é que o polígono sea de interese local para poder desenvolvelo canto antes e non ter que esperar a toda esa burocracia e esos trámites que hai, porque ademais neso si coincidimos. Eu outro día escoitaba decir a conselleira Chus Lorenzana que decía que non podemos permitir que ningunha empresa que queira instalarse en Galicia se marche de Galicia polo tema da burocracia. Entonces facilitémoslle, nós que xa temos empresas que necesitan ese espacio, facilitémoslle canto antes que se ubiquen aí. Claro, bueno, hoxe é un día de chuiva, de alerta laranxa, tamén Ames, non? Penso que en alerta laranxa, e quizáis non sexa o día para darse unha volta polo Milladoiro, pero vaise deixar ver. Ten pensado facer algunha reunión? Xa fixo algunha cos veciños? Ten pensado de plantarse no Milladoiro e decir, mira, aquí isto podo solucionar, que na radio deixou bastante meridiano, bastante claro todo. Eu vou polo Milladoiro habitualmente, home, mentiría se digo que vou tanto como por Bertamiráns, que non é certo, porque vivo en Ortoño ao lado de Bertamiráns e moita da vida fago aí, pero eu vou por Milladoiro habitualmente e, hombre, lóxicamente non estaría ben que o alcalde andivase agachado e que non pasease por Milladoiro. E que ademais, como eu dicía antes, eu durmo tranquilo polas noites, co cal vivo tranquilo polo día, porque ademais estou convencido do que vamos a facer ali vai a ser moi positivo para a veciñanza de Milladoiro, e tamén teño a constancia de que a maioría da veciñanza de Milladoiro está a favor de que se faga esta obra. O sábado hai outra protesta, evidentemente, cando se fai un tipo, hai colaboración da policía local, con todos os permisos, outra protesta, non sei agora, a verdade é que me gustaría dicilo, pero ás 12, me parece. Bueno, polo mediodía, xa está anunciando o alcalde agora. Xa anuncio que teño unha boda a esa hora. Ten unha boda, vale. Por certo, vou a casar a unha parexa que son do Milladoiro, os dous. Vale. Que son do Milladoiro, os caso sábado, que ademais é isto, non? Ás veces vivimos nesta voráxine que parece que todo o mundo está a redes, os medios. Sí, o blanco ou o negro, sí. Pois tiña moi pouquiña información da humanización de Milladoiro, porque, claro, cando estás con eles, oye, que vos parece isto e tal?
e tiña moi pouca... É que por eso que viñera, alcalde, por eso que viñera, porque penso que aquí se falou con detalles, con datos, coa importancia, e incluso facendo un pronóstico da confianza que ten que dentro dun ano o Milladoiro vai estar mellor que está a día de hoxe. Eu, O sea, que esto... con todos os defectos que teño moitos defectos, sin duda, e se me preguntan na miña casa, seguramente dirán aínda que teño máis, pero un dos que non teño é escapar da xente. A min o que me gusta realmente é reunirme coa xente, reunirme coa veciñanza, e máis, neste mes de outubro empezamos a visitar as parroquias de todo o Concello, as 11 parroquias, as vamos a ir visitando, e ademais avisando a todos os veciños que queiran ir, donde ali faremos, por un lado, o balance de xestión que levamos feito durante este ano de mandato, pero ao mesmo tempo recolleremos aquelas propostas, queixas ou suxerencias que teñen, porque ás veces nos preocupamos moito destas obras grandes, non? Falábamos ora o mercado municipal, a humanización, ao veciño de Quistiláns ou ao veciño de Lens, o que lle preocupa moitas veces é que a farola que ten arriba non lle encende, ou que ten ali algo que lle mete agua, pequenas cousas que ao final son as máis fáciles de arranxar e que moitas veces, por non falar con eles, están esquecidas. Blas García, alcalde de Ames, graciñas por vir ata aquí, por explicar distintos asuntos, especialmente casi monográfico dese proxecto de humanización que xa comezou, de momento sin ningún tipo de incidencia, aínda que con algunha protesta de algúns veciños que, como dicimos este sábado, sairán de novo polo Milladoiro. Graciñas, alcalde. Gracias a vos. Grazas.